O Goberno de Barro ten como obxectivo acabar o saneamento completo do seu municipio. Un servizo que até agora só chega ao núcleo urbano e a parte das parroquias da Portela e Curro. Para conseguir este obxectivo, o Concello presenta o proxecto para construir a súa depuradora central. Está pensado para dar servicio a 3.000 habitantes, con dúas liñas de tratamento, dúas balsas de tratamento primario, dúas balsas de tratamento secundario, e está diseñado para que de maneira moi fácil se poida ampliar para dar servicio a 4.500 habitantes coa construción de cada súa balsa do sector primario e secundario a maiores. O proxecto divídese en dúas partes. Coa primeira daríase servizo de forma inmediata a máis de 1.200 persoas. Contempla, ademais da depuradora en sí, 4 bombeos e as redes necesarias para que, unha vez que este construída, máis de 1.200 habitantes xa poidan empezar a facer uso desas instalacións. Temos pensado que os verquidos que agora están chegando a outras depuradoras xa pasen a esa depuradora nova, polo cal o tratamento será mellor e ao mesmo tempo xa poder entrar en funcionamento, o que nos permite que xa entre en uso de forma adecuada. Coa segunda fase, ampliaríase o servizo para poder atender a 3.000 persoas. Hai unha segunda fase que tamén está diseñada, que é empezar a facer os colectores necesarios para que outras zonas do Concello tamén cheguen hasta ese punto, non? E para iso está diseñado e planificado xa de forma coherente todas as pasos que hai que dar para que coa maior rapidez posible, no menor tempo posible, pois todo iso poida ser unha realidade. O Concello xa mercou as parcelas idóneas para construir a nova depuradora. Trátase dunha superficie de máis de 7.000 metros cadrados e tivo un custo de 53.000 euros. Co proxecto redactado e os terreos mercados, agora o Concello deberá buscar a colaboración doutras administracións para poder financiar os 2,6 millóns de euros.